Con toda modestia, pero con toda autoestima, creo que o BNG nesta legislatura e a respeito destas políticas non só exerceu un labor de crítica, sino que esa crítica acompañou sempre de poñer propostas, de poñer alternativas sobre a mesa e alternativas rigurosas. E poño varios exemplos. Non sempre insistimos en que había que aforrar en todo aquelo que representase un gasto público improductivo, que era contraproducente, en cambio, para favorecer a recuperación económica, reducir o investimento público productivo, reducir o gasto social. Propuxemos que se aforrase reducindo o gasto militar, reducindo o gasto que representan as intervencións, a participación do Estado español nas intervencións militares no exterior, apostando tamén por unha racionalización de estrutura administrativa. Propuxemos que se suprimisen as diputacións. Eu quero lembrar que o BNG suscitou este debate en forma de proposición de lei no Congreso dos Diputados, que só contou co apoio dos partidos nacionalistas e da esquerda da Cámara, contou co voto en contra do Partido Popular e do Partido Socialista, e agora que chegan tempos de campaña resulta que isto que propuña o BNG pasa a estar no primeiro plano do debate político, despois de que tanto o Partido Popular como o Partido Socialista dixeran que non. Eu quero lembrar que o BNG, desde o inicio desta legislatura, propuxo que se quería asegurar a sostenibilidade das finanzas públicas sin comprometer o gasto social, sin reducir drásticamente o investimento productivo, había outro camiño, o camiño dunha reforma fiscal integral para equiparar a presión fiscal sobre as rentas altas á media europea, para corrixir os déficits dun sistema impositivo onde a presión fiscal recae sobre todo nas rendas medias, nas rendas baixas, en particular nas rendas do traballo, para corrixir situacións como o feito de que o volume do fraude fiscal no Estado español sexa escandaloso. Propuxemos a ese respeito distintas medidas en materia fiscal que de terse aceitado terían provocado un incremento moi notable dos recursos públicos para atender as políticas públicas e distribuir dunha maneira moito máis xusta, moito máis equitativa o esforzo fiscal entre as distintas capas sociais. Dentro desas medidas estaba que o imposto do patrimonio se mantivese vivo para os grandes patrimonios. O Partido Popular e o Partido Socialista dixeron que non. Agora estamos ás portas dunha campaña electoral, o debate fiscal ponse en primeiro plan, a necesidade de abordar unha reforma fiscal integral ponse no primeiro plan do debate, e incluso o goberno a última hora recupera propostas as que dixera que non e que foran propostas suscitadas polo Bloque Nacionalista Galego. O BNG trasladou con insistencia á Cámara os problemas do noso sector naval, os problemas da nosa pesca, os problemas do noso sector leiteiro, os problemas da nosa conserva, os problemas do noso sector enerxético a raíz do decreto do carbón. Incluso conseguimos en moitas destas cuestións pronunciamentos maioritarios do Congreso dos Diputados para que fosen atendidas as demandas de Galiza, pero o Goberno Central neste aspecto non cumpliu, e quizás a principal constatación é como se desaproveitou clamorosamente a Presidencia Española da Unión Europea para renegociar os límites que claramente prexudican os nosos sectores productivos en campos como o sector naval, a pesca ou o sector leiteiro. Feito este balance, nos estamos total e absolutamente convencidos de que a solución para reorientar estas políticas, das que acabo de facer un balanzo tan crítico, non é ir máis á dereita. Esa non é a solución. A solución é apostar por unha alternativa galega que asegure que Galiza conte, que Galiza teña peso, que os problemas que afectan o noso país estén presentes na xenda política estatal, e unha alternativa, ademais, que poña por diante as necesidades das maiorías sociais, que poña por diante o pobo, por diante sempre dos mercados, unha alternativa que asegure un cambio progresista na orientación das políticas a nivel de Estado. E pola